O 2025 verá como se triplican prácticamente os orzamentos adicados á vivenda. Pasamos de apenas 45 a 126 nos orzamentos do ano 2025. E isto que é importante ten que ir acompañado das medidas legais de choque que permitan incrementar dun xeito rápido a oferta de vivenda e atallar así a crise de prezos e de escaseza desta vivenda. Por lo tanto, faremos reformas legais para que no ano 2025 queden reducidos a metade os prazos de tramitación do novo solo residencial para vivendas protegidas. Ampararemos nunha figura que o permite, que son as declaracións de proxectos de interese autonómico. Quedarán reducidos os prazos a mitade. Imos facilitar tamén moito máis a conversión de locais comerciais a vivenda. Xa fixemos un decreto neste sentido, pero detectamos unha serie de inconvenientes que queremos superar e, polo tanto, todos os concellos que así o desexen, sen necesidade de modificar o PESON, poderán facilitar, acelerar a conversión de locais comerciais a vivenda, sempre e cando cumpran condicións, en principio, sinxelas. Estar situados en edificios de carácter residencial, cumprir as normas de habitabilidade, a gas altura de chan a teito, que poderá ser de 2,30 metros, e non haberá necesidade de contar cunha reserva de prazas de aparcadoiros. Sen dúbida, isto será, xunto coa vontade dos concellos, un estímulo para que haxa máis conversións de locais comerciais a vivenda. E, ademais, otorgaremos de xeito excepcional, durante un prazo tamén excepcional de 3 anos, a cobertura legal para recuperar, permitir que se recuperen os edificios que agora están inacabados por mor da crisis económica e que poderán reanudarse sempre cando tiveran licencia no seu momento e sempre cando dediquen a mitade de suas vivendas a un réxime de vivenda protegida.